Entre estas páxinas podemos somerxernos nos lugares máis destacados que transcorren polo camiño francés, desde a súa partida no Pirineo ata chegar a Compostela polo Cebreiro, unha xoia histórica e cultural tremendamente visual que pon nas nosas mans Hércules Edicións. Un instrumento máis importante que contou a historia da humanidade para transmitir cultura. Por tanto, esperemos que este libro tamén contribuya a aumentar un pouco esa cultura. Textos e fotografías de alta calidade tomadas por José María Salgado convidan nesta publicación a lembranza dos que viveron esta ruta xacobea e pretende despertar o interese naqueles que aínda non experimentaron esta viaxe espiritual a través da súa historia e actualidade. Por causa do camiño naceron docenas e docenas, centenares e centenares de cidades, povos e burgos dentro da geografía de Europa, o cual significa que efectivamente o camiño incidencia tuvo. A publicación está financiada dentro do programa O Teu Xacobeo. A deputada de Turismo destacou a importancia do exemplar para a promoción dos camiños na nosa provincia con máis de 800 km de rutas xacobeas e sinalou que a Deputación está a intensificar a súa promoción de cara a 2021, ano xacobeo. Xa teremos rematado o Plan Estratégico Provincial de Turismo cunha aposta decidida no último ano, que é o 2020, para facer unha aposta definitiva pola tecnoloxía e a súa aplicación no eido turístico, o cal tamén, sen dúbida, vai a contribuir ao Camiño de Santiago dentro do que é o noso territorio, que é a provincia de Lugo. Lo mejor del camino é a primeira chega dunha colección que a editorial publicará con outras vías peregrinas como a da Prata, o Camiño Portugués, o Norte e o Primitivo.